O BNG da Pobra demanda novamente a adecuación do muiño da Ponte Barbanza e a súa contorna para uso social. O BNG da Pobra leva ao pleno deste mes unha moción na que se solicita unha serie de melloras no moinho de Ponte Barbanza e a súa contorna, imprescindibles, segundo explican, para dar un uso social a este local municipal como demandan os veciños e veciñas da zona. Segundo explicou Cristina Andrade, dende que foi inaugurado este muiño como local social, foron varias as iniciativas presentadas polos nacionalistas para que se mellorase a súa accesibilidade e fose dotado dos elementos necesarios para que a infraestructura municipal puidese ser utilizada como local social polos veciños e veciñas. Piden agora que se dote de recursos o muiño, mentre non se mellore a accesibilidade ao preno da próxima semana, e nesa moción o que solicitamos é que, mentres non se mellore a accesibilidade, polo menos se dote a escaleira de, de acceso dunha doble baranda e dun punto de luz para que as persoas con dificultades poidan, poidan subir e poidan entrar que se dote de, de recursos ao interior, neste momento somente conta cunhas mesas e unhas cadeiras, e polo tanto pedimos que se dote de rede wifi para que os mozos e mozas e maiores poidan acudir cos seus eh, ordenadores ou cos seus teléfonos a, a, a facer calquera traballo aí, eh, que se dote de, de xornais, de revistas, de xogos, e tamén e tamén que se estableza aí un punto de, de, de intercambio de libros da, da biblioteca para poder ser, insisto, utilizado. A concelleira do Benega insistiu en que o local non só conta con mesas e cadeiras e usandeis baleiros, O acceso para as persoas con dificultades de mobilidade é difícil e perigoso e a contorna loce unha acumulación de matogueiras e silveiras que se achecan á altura do tellado máis baixo. Ademais, o antigo camiño que conducía a parte baixa do Moinho polo lado do río quedou atoado dende que se fixeron as obras. Que os propios veciños poidan autoxestionarse e facer uso dese local como local social, como local de lecer, simplemente con unhas actuacións que son ben sinxelas e que non requiren de moito investimento. Ademais, consideramos imprescindible que se eh, adecente a contorna e que se recupere o acceso que tiñan os muiños por fora para, para ir á parte de abaixo, había un acceso ao lado do río que precisamente coa restauración do muiño eh, foi cerrado, de maneira que neste momento o que é o terror público que bordea o muiño pola parte de atrás non se pode acceder máis que por leiras privadas. Polo tanto, que se recupere o acceso que tiña, que se adecente todo o exterior, toda a contorna. O BNG reclama actuación sin selas no muiño e a contorna para que os veciños da zona poidan dispor dun local social, que poidan utilizar todos.